tiña ganas desta charla, porque claro, un vai descubrindo nas redes, e aquí ademais deste programa levamos moitos anos apostando precisamente por cousas que nos chaman a atención nas redes, está no mundo da gastronomía, dos produtores, da enoloxía, etcétera, etcétera, non? Eu fai pouco que a descubrín, pero eu creo que xa ten un gran grupo de seguidores. Eu non sei como definila, vais a definir ela, evidentemente, pero para mí é como a meiga da horta. É unha cousa así que ten un punto. Bueno, estamos, todos a coñecen como Nuska Chousa, non? Nuska, como estás? Hola, que tal? Moi boa tarde. Non eres o primeiro ni serás o último que me define como meiga en calquera aspecto da vida, pero é que me sinto identificada, non sei, porque eu noutro tempo sería carne de fogueira. E ainda por riba que a ti che gusta moito o entroido, vinte estes días que un dos días creo que levabas algún disfraz de meiga ou algo así, non? Sí, é que é o meu, é como mellor me sinto, é que é o meu. Fixen a presentación das murgas do meu pobo e fun de meiga. Despois no pobo veciño, na Pobra do Caramiñal, que tamén fun presentar as comparsas, e non, aí xa fun disfrazada de miña nai. Porque é unha compañeira moi leal que teño sempre por ali, no meu canal, nos meus vídeos, cando anda pola horta, préstase moito a falar ca xente, ela se sabe que ten followers. Aí chegaremos agora, porque, bueno, Alma da Bella Chousa é un pouco o que define o que vades a topar nas redes, en YouTube, etcétera, etcétera, non? Pero antes de nada, antes de chegar a que isto, de repente, esta revolución, que para ti ten que ser tamén unha revolución, non? Todo isto que pasou coas redes. Sí, claro. Quen é Nuska Chousa? A ver, fálanos un pouco de ti. De onde ves a chegar hasta aquí? Bueno, a ver, é unha pregunta quen contesta a unha pregunta desas? Porque iso engloba 750.000 preguntas de diferente índole. Pero aquí onde contas o que ti queres contar. Sí, bueno, vamos a ser breves como din os políticos, porque senón despois a xente pódese nos aburrir un pouco. Eu realmente, a ver, son unha persona normal de aldea, simple, sencilla, que viveu nunha casa de aldea, que viveu pois da horta, dos animales, das vacas, de vender leite. Bueno, transcorreu a miña infancia, pois eso, teño máis de 50 anos, imagínate nunha aldea, pois como se podía. Eu das tecnologías que distí, pois claro que foi un salto increíble que ademais hai no que dar porque non nos queda outra, porque como que nos obligan a subirnos ao cabalo, non? Que non é algo que decidas por ti mismo, non, eu paso das novas tecnologías e tal. Bueno, vivín toda a miña vida entre animales e entre horta, aínda non querendo, porque realmente eu quería, pois o que quer calquera rapaza da miña edad, non? Pois quería ir a pasear, quería ir a xogar, pero non podía. Sempre había ervas entre os ropolos que había que arrancar, sempre había que levar as vacas a pastar ás leiras ou o que fose, non? Nunha casa de labradores ten que traballar do máis grande ao máis pequeno na medida do posible, non? Entón, pois, ao criarme neso, pois, fun adquirindo conhecementos aínda que non os quixera, quero dicir, non era algo que fun aprendendo con gusto, porque reconoso que de pequena para min era un incordio ter que baldear as vacas ou ter que extraer as galiñas ou ter que ir a... Sabes, sempre había cousas que facer, pero hoxe reconoso e agradezo a vida que tuve, porque todo me aprendeu e me enseñou a levarme a donde estou hoxe, e de verdad que non hai sitio no mundo no que quixera estar que non fose este no que estou. Eso é unha clave importante, porque tal como ti transmites as cousas, esa parte divulgativa tan importante, non? Eu sempre o digo, igual que cando falei no seu momento con Rogelio Queiruga, por o seu xeito de contar as cousas sobre o mar e outros moitos que pasaron por este programa, no que nos gusta precisamente a xente auténtica como a vos, que sabe contar as cousas e sabe transmitilas, non? E que o contades dun xeito que de repente a xente máis nova, co que nos costa chamar a atención sobre eles, de repente engancha. Engancha, sí. E creo que iso é fascinante. Eu creo que un dos méritos máis importantes que un xinte con isto é eso, non? Pero sabes o que? Que non...
Mira, eu penso que estamos tan saturados de xente que se autodefine como influencer. Eu, para min, ese título quédame grande, non querería ser o sea, realmente non sei moi ben o que significa, porque agora se non dis as palabras en inglés parece que non tes flow, non? Pero está tan saturadas as redes de máis de lo mismo que cando unha persona é auténtica, realmente o que che chama a atención é esa persona. Pa ben ou pa mal, que tamén che direi que teño, estando así, pois críticas de pola maneira de falar ou polo seseo, pola miña geada, pola miña maneira. Jolleu, mira, eu xa falaba así antes de que o idioma gallego se denominara idioma en Galicia, que quedara establecido. Entón eu xa falaba así antes. Conoso o meu idioma, podería utilizalo, pero para iso están os medios de comunicación, estades os da radio, están os da tele, que o están facendo moi ben e que van a seguir loitando por un idioma que está consolidado, non? Como o gallego. Pero que pasa cas maneiras de falar, non? Cos dialectos que temos nas zonas costeiras e en diferentes zonas de Galicia, non? A min preocúpame moito que estemos nesta loita pola lingua perdendo a naturalidade. Sí. Vale? Enseguida notas cando, que eu son o primeiro en defender a lingua, debo de ser o único programa que leva facendo 16 anos o programa en galego estando na emisora na que este, non? Porque o sinto así, non? Pero é certo que percibo que nesta loita que hai unha parte que é como se exagerase demasiado o querer mostrar un acento, unha lingua, e despois realmente o importante é esta naturalidade. Eu vexote e escoitote falar con toda a naturalidade de como ti eres. Estou convencido que non estás forzando un aspecto, sino que é natural de ti, porque é a riqueza de Galicia, non? Sí, para nada estou forzando. E demais, mira, os xeitos de falar son os que realmente chaman a atención. Eu teño seguidores no mundo enteiro, podo dicir que no mundo enteiro, non precisamente gallegos emigrados fora, sino xente castelán falante, o sea, se as lenguas veñen todas do latín, pode haber palabras que non entendamos, pero tamén hai palabras en castellano que eu non entendo, quero dicir, que significa esa palabra? Teño que ir a mirar o que significa así, non? Pero a min dame moita pena que por manter vivo o gallego normativizado, que perdamos as características dialectales que son tan bonitas e que fan que o noso idioma sea tan rico e tan extenso. Eu vexome un pouco na responsabilidade, pero para min non é que mo pediran ninguén ni nada, pídomo eu para min mesma que teño un medio, non? Que son as redes sociales. Teño, pois unha certa canteira de seguidores e seguidoras detrás e síntome un pouco na obligación, mira, tanto de manter as características dialectales que teño aquí na miña zona, que son de zona costeira da zona da zona costeira de Galicia, todo Barbanza e todas as Rías Baixas, e outra tamén de manter vivas as tradicións da nosa terra, porque as nosas comidas, a nosa maneira de falar, a nosa maneira de ser, aí miña nai xoga un papel importantísimo, porque preguntar que ti, claro, todos falamos de nos cachousa, pero aí a patrona é a patrona, non? Non é a patrona, é a matriarca. A matriarca, eso. É a matriarca. Eu estou seguindo un matrilinaje, encantada, un matrilinaje, digo de corazón, porque miña abuela, a nai da nai de miña nai, ven dunha familia tamén de matriarcas nas que non había homes na casa, quero dicir, eran mulleres solteiras, eles a miña nai ou a miña, o sea, un matrilinaje fermosísimo, e síntome na obligación de deixar constancia de cousas. Xa non sei, xa se me foi a pinza, vas ter que volver a reformular a pregunta. Cando a vexo contigo, tamén a sensación que a veces está dicindo esta muller está tola. Está tola. É verdad que, mira, ao principio, pero bueno, mamá, quería que me contasme isto e gravo e tal, saldei, xa, grava ti, que eu xa que a ver, que é unha persona que ten 87 anos, bueno, pero... Eu diría... No, calquera diría, porque se ten que cavar unha leira desde aquí hasta Santiago tamén acaba. Sí. Encantada da vida.
Pero agora hasta é unha cousa que lle gusta, porque, bueno, a xente trata con moitísima honra, moitísimo cariño cando a ven pola calle, hostia, nai de Nusca, ai, como me gusta, ou tal, bueno, que xa tal, e queiras que non, mira, ao final o cariño que che demostra a xente necesitámolo todo o mundo, sabes? Hombre, Non só das persoas que son afíns a ti e que te cerca, a familia e tal, sino, claro, que che vexan pola calle que che dixen, mima, admiro todo o que faz, ou facedes, alegradesmo o día. Isto dimo moitísimo, e a miña nai tamén, entonces sínteste como que, joder, si facendo algo que apenas me costa uns minutos da miña vida, lle alegras a vida de verdad, pero de corazón, a unha persona que está triste, que está na casa, que está pasando un mal momento ou que tal, eu que sei, non costa nada, non? Fíjate, a miña filosofía persoal da radio, non? Eu levo dedicado á radio pois dende os 14 anos, e a miña filosofía, dende que fago isto, vivo isto, sinto isto da radio como sinto, non? Sempre, dende que haxa unha sola persoa a que lle estés facendo mellor o día, no momento que te escoita, xa o teu traballo xa paga a pena, non? E eu isto descubrín, sabes cando descubrín? Na pandemia. Porque na pandemia, eu dende como 3 días despois de que se declarase o estado de alarma, puxen en marcha a través de Facebook, un programa por Facebook Live, todos os días, facía 2 programas, un ao mediodía e outro a noite. Un ao mediodía e outro a noite. Todos os días da pandemia. Con todo o esforzo que require organizarte, planificar. Sí, claro. Pero bueno, tampouco tiñas outra cousa que facer. Claro, pero cando de repente comprobei toda a familia que se formou a través deso, entendín, claro que vale a pena isto. Vale, vale. Que preguntes en algún momento, vale a pena isto? Pois claro que paga a pena facelo. Porque ao final encontraste este agarimo, non? Este cariño recíproco que ten a xente, que imagino que soy o que a ti tamén che motiva tamén para seguir facendo estas cousas. É que o sintas como verdadeiro, non? Porque eu sinto como verdadeiro, o que estás dicindo da comunidade de familia que se crea. Mira, eu, por exemplo, aos domingos fago un directo desde o meu canal de YouTube e pouco a pouco foise creando un ambiente tan chulo, bueno, porque sempre hai destas ratas babosas que entran, sabes, para bueno, mamasí, bueno, cousas varias, eu, o sea, que non quero crear nada de mal rollo, entón sempre lles digo, non? Non quero que lle entredes, se eu non vexo o comentario, mandádeme un dibujo dunha lesma ou dun caracol, o sea, dun baboso en general, e se eu me dou conta, e sin darlle importancia ningunha e sin darlle ningún minuto de gloria, eu vou, bloqueo ao do canal e queda todo. E pouco a pouco foise creando unha comunidade tan bonita que, quero dicir, eu todos os domingos estou aí como, bueno, non sendo este domingo que tiña que traballar, evidentemente, os días que non podo, pero son moi fiel a estar con camiña xente aí os domingos. E hai moita xente que está na casa ou pois con problemas ou que sexa, non? Familiares ou de salud ou así, que están deseando que sea o domingo ás 7 da tarde para estar comigo esa hora ou esa hora e pico tomar un café, non? É como se fora unha tertulia entre xente. Eu sinto ese cariño, como sinto de verdade, o sea, que mo demostran de corazón, e eu agradezo tamén como se foran, pois non sei, as miñas, e non as conoso, non as desvirtualicín a esas persoas, pero gústame estar aí. E eu como sinto así, como con moito cariño, pois eu sinto que, claro que vale a pena, paga a pena estar aí con esa xente, pois a min danme tamén a vida, aprendo tamén moitas cousas e tamén estou moi a gusto. Un importante que che liou tamén foi o que che convenceu para que empezaras a publicar as túas cousas nas redes. Ah, sí? Por que? Sabes algo do tema? Non, pero bueno, un investiga, eu que sei. Sí, que foi o que che convenceu? Bueno, mira, foron dous principales. Porque eu, claro, sin saber apenas nada, é que non sabía nin o que era YouTube, cando me dixeron YouTube e tal, dixo, pero que é iso, non? Un sitio no que se suben vídeos. Eu pensando, pero para que a xente quere subir vídeos? Para que ellos vexa outra xente? É para que? Cal é o sentido, non? Hasta ese punto che dixo. Entón, foron dous principales. Un, o grandísimo Machi Salgado,
que foi o que me insisteu moitísimo porque veña da... Machi Salgado é un gran amigo meu, persoa que quero moito, Ajá, eu tamén. que xa o coñecín nos seus tempos de estudiante. Si falas con el, lembralle, hubo alguén que me falou daqueles tempos do Monte do Gozo. Ai, mi madre. Aí o deixo. Vale. Seguro que xa se dá conta. Sí. Pois, a verdad que el vía en min o potencial que eu ao millor non vía. Non. Porque, bueno, eu non sei. Non me creía eu que eu pudera axudar en nada a ninguén, non? Pero el sí que o vía. Faite un canal porque ademais se o traballas valo facer ben, vas estar... Insisteume moitísimo. Mira que fixemos así algún traballo xuntos e así, cando estaba en teatro, agora xa esa faceta tamén xa parquín, e insistíame, ese foi un pedestal de que eu empezara. E o outro, é o máis importante para min, foi o meu fillo, porque sin a súa axuda eu non estaría aquí agora, imposible, unha porque el creía en min, e fíxome sentir en todo momento que adiante, que tes un apoio aquí detrás que che vai a axudar sempre, o sea, iso é maravilloso, non? Que calquera persona che axude hasta o extremo de o que queiras. E outra que, claro, el maneja moitísimo estes rapaces, nasceronche cos chirimbolos dos pitocos nas mans, entón, pois claro, foi el o que me axudou a abrir o canal, enseñoume o que eran as transicións, como montar un vídeo que eu non tiña nin idea, enseñoume a facer vídeos, a gravalos, o sea, el foi o que me aprendeu todo, que me sigue apoiando e que me fai moitísima falta, é como se fora o meu asesor. Claro. De todos os aspectos. Bueno, pois, porque eu quería mencionalo para que a xente o soupera, porque ten un valor importante precisamente quen te anima a facer isto. Bueno, estás nos botando tempo en riba. Contalle un pouquiño a xente rapidamente. Estamos con Nusca Chousa, Alma da Bella Chousa. Por que está hoxe neste programa? Pois porque me apetecía a min, porque quería que te enterades, pero ademais quero que os que ainda non te coñecen e che busquen nas redes agora porque están escoitando a entrevista, que contas? Pois mira, conto o cotidiano, un día a día do que pode ser a vida nunha horta, con moita pasión porque me apasiona, enseño como se fan e como se facían as cousas desde sempre, porque o que se fai agora, o que pasa que agora puxeronlle nombres novos, pero xa sempre se fixo, quero dicir, parece que agora compostar pero levas a facendo toda a vida, non? Pois conto o día a día de unha horta e despois tamén sempre un toque de humor porque sempre fui unha persona pois como con un desparpajo con unha naturalidade contando cousas e así, pois que fai gracia. Entón tamén aproveito de vez en cando meto así algún vídeo de cousas que se me ocurren e que ao final, pois sí, que resultan vídeos simpáticos, graciosos. Como, por exemplo, como se fai unha chuleta para que non se che salga mal, sí. Non, olvídate de chuletas, así como a Paco si vai, No, pero a mí gustou aquela de que si queredes que salga ben, hai que metela dentro. Vale. Pues... porque dilo pola chuleta, que claro, señor ya, sí. Ese vídeo, hubo moita xente que non acaba de ver os vídeos, que entra e en 2 segundos xa critica. Sí. E non se dá conta de que é un vídeo de humor, non? Entón o vídeo empeza moi seriamente explicando como facer unha carne para que non quede dura. Claro, acaba sendo un chiste, pero é que hai xente que non soporta ver 30 segundos de vídeo e aos 4 segundos entra aí a criticar, non tienes ni idea. Que sepas que eu nunca macei tampouco a carne para pero métela dentro da sartén, non? Eso sobre todo, porque me interesa. Sí, genial. Pois aí tedes unha fusión desas cuestións tradicionais de como se traballa na horta dun xeito diferente, especial. Por qué? Porque como se fixo sempre, parecía que como se eso fose excepcional, pero non, esa é a realidade que se viviu sempre, seguramente que viviches nesa aldea de Bretal, nesa terra maravillosa, non? Por suposto. E tamén esa parte túa da cociña na que aportas tamén unha serie de ideas maravillosas. Me encantaría estar falando contigo 3 horas, co cual
Nada, Non o pero quedamos despois para tomar un café, listo. Claro, pero eu non descarto de que teña a continuidade esta charla e que voltemos a falar e coincidir con máis cousas. Tamén a podedes ver no Luar, outra experiencia Ai, sí, tamén. tamén. No que anda aí tamén. O que anda aí... Na Radio Falleja, tamén os jueves. Ti sabes que non pasou polo Luar non pasou por ningún lugar. Entonces só teño todo feito. Por eso mismo. Pero de verdade que me gustaría voltar a vernos e se pode ser en persoa para seguir charlando un ratinho. Pois non hai problema. Facemos un segundo capítulo. Agradezcoche moito este ratiño no comer e falar, de verdade, porque aparte atraqueite así por Instagram así de repente outro día pensando, este tipo quen é? Bueno, pois mira, ahora xa sabes quen son. Nada, non te preocupes, xa estuve eu investigando. Claro, e os ointes do comer e falar tamén saben quen eres ti, e agardo que sigas facendo estas cousas tan maravillosas, con esa alegría, con ese bo rollo, esa boa enerxía que tes, que é maravilloso de verdade, e que nos contase a todos. Así que, moitísimas grazas. Moitísimas grazas a ti tamén para darme este cachiño de espacio para darme a conocer por máis xente e animar a xente que se veña a suscribir ás miñas redes, como Nusca Chousa, ou ao meu canal de YouTube, Alma da Vella Chousa. Tomachedes nota? Agardo que sí, Aquí, Nusca Chousa no comer e falar. Perfecto, moitísimas